Camilo Caramba, que son quitador de ferro profesional. O meu traballo non ten nada que ver ca industria siderúrxica ni metalúrxica, máis ben co que aquí chaman psicólogos, psiquiatras ou louqueiros. No momento en que ti tes un problema que te aplasta como se fosen 1000 kilos de ferro, chamasme, contasmo e eu encárgome de todo. Podemos ir a tomar unhas cervexas ou a dar unha volta en coche, segundo caso. Aproveítome de que a todos os nosos problemas nos parecen os máis difíciles de arranxar e bloqueannos a capacidade para tomar decisións axeitadas. Moitas veces ocultamos a nós mesmos a orixe dos problemas e é aí onde o meu traballo é máis importante. Unha vez que atopo a verdadeira orixe do problema, elimínoa ata que non queden en rastro. O máis importante é insertar no cliente o efecto placebo, o que fai que se esqueza de todos os seus problemas. Obviamente, non vou seguir desvelando os meus segredos para quitarlle ferro aos asuntos alleos, porque é do que vivo. Pero poden facerse co meu libro How Empty of Iron Your Problems, que se vende no teléfono que pase en pantalla. A cuestión é que con dúas sesións nos casos máis difíciles logro que os teus problemas deixen de pesar ata un 80%, garantizado. Quen non pagaría algunha vez por estes resultados? O maior problema ao que nos enfrentamos a xente que nos adicamos a isto é que ninguén lle pode quitar ferro nos nosos asuntos, xa que coñecemos todas as técnicas segredas e non teñen ningún efecto sobre nós. Por iso, o índice de mortalidade entre os quitadores de ferro é moi superior incluso ao de quitadores de carbón das minas. Desenvolvemos unha labor esencial na sociedade actual. Por iso, este verán, na Universidade Complutense, celebra o 4º Congreso de Quitadores de Ferro Profesionais, onde desvelaremos algunhas das nosas técnicas segredas para quitarlle ferro aos teus asuntos. Mentres tanto, poden ir practicando na súa casa quitándolle ferro aos asuntos dos seus seres queridos.